Para que as vosas mercedes non sigan en vela, continúa que o cantar de Pedro Pardo de Cela. Unha guerra que se inicia por unha sucesión. Dúas mulleres fronte a fronte, con gran determinación. Por unha banda está Xoana Beltranexa, que ten e dispón de gran cartel, e pola parte de Castela, a que ven é Isabel. Aprobe Isabel de Castro, muller de Pardo de Cela, fanlle unha boa faena, as dúas son curmás dela. Pese a todo sobreviven a guerra de sucesión, sendo Xoana derrotada, claramente, na ocasión. Así, Isabel e Fernando de Castela e Aragón inician para Galiza un proceso de anexión. Sofren os nobres galegos castigos dende o exterior e algúns deles van rebelarse con valentía e ardor. Un deles é Pardo de Cela, renega do reino exterior, mantense fiel a Galiza, sempre con gran valor. Isabel recibe a mensaxe e inicia unha persecución que Pardo de Cela resiste contestando cada acción. A cousa empeza en Viveiro, para evitar que ninguén o respalde, de maneira moi repentina quitanlle o título de alcalde. Durante 4 anos o perseguen, pero el non lle ten medo e aguanta os seus ataques defendéndose en Mondoñedo. En 1480, un exército chega por el. Escapa para Frouxeira, sen que se saiba nada del. Neste castelo resiste durante 3 anos máis e ao final é capturado pola traizón dos demais. Os serventes son sobornados e remata a súa fuga, sendo levado á xustiza, atado pola caluga. Preso ele e o seu fillo, a súa muller busca clemencia e preséntase en Castela para Isabel pedir audiencia. Pola súa curmá é recibida e din que obtén o perdón e vai para Mondoñedo evitar a execución. A lenda di que avanzaba moi rápido polo monte. Homes do bispo parárona moi preto dunha ponte. Enredaron con ela e fixeronlle perder tempo. E logo esa ponte pasou a ser a ponte do pasatempo. Asasinaron a Pardo de Cela e morreu ali, decapitado, na praza de Mondoñedo para ser máis humillado. Tamén mataron o seu fillo e nunca se enterrarían. Os corpos quedaron ocultos e nunca os amosarían. Pero non remata aquí a historia desta casta, porque aínda houbo unha filla que tamén dixo basta. Constanza era o seu nome, de Castro o seu apelido, e nunca quixo aceptar que o seu pai fora vencido. Unha vez morto o seu pai, tratou de recuperar o que tiña e loitou xunto ao seu home dende a alba ata a noitiña. Sufriu unha persecución e pechouse na Caldaloba, o castelo de Vilaxoán que foi como a súa cova. Alí viviu un asedio que durou casi un ano, no que cegaron os mananciais e fixeron moito dano. Bebendo de onde non debía, colleron unha enfermidade que levou a Constanza de Castro a morte con gran crueldade. Esta é a historia da familia Pardo de Cela, xente valente que loitou para que ninguén poida esquecela. Homes e mulleres bravas, xente que nunca se rende, que loitaron sen medo a nada, con xenio que sorprende.